Vou a ver se... Moi boas, benvidos, benvidas, benvides a esta segunda xornada da Liga Galega de Pokémon 2024-2025 organizada polo Obradoiro Digital Galego. Unha vez máis, estamos aquí, xa estamos nesta segunda xornada, xa tivemos outro día fai unhas 3 semanas a primeira xornada, uns recordatorios, un saúdo primeiro a xente que estades aí no chat pedindo unha leite mumú, un pouco de leite mumú e así para ir quecendo para este combate. Antes de comezar, nesta xornada de hoxe imos ter 2 combates. Recordamos que a Liga Galega de Pokémon, unha vez máis, organizada polo Obradoiro Digital Galego, pola Asociación Cultural Obradoiro Digital Galego. Temos 5 persoas participantes nesta primeira edición. Se funciona ben, faremos máis no futuro. Temos 5 persoas participantes que están combatendo entre elas no formato de liga. Combaterán primeiro todas unhas coas outras e logo, unha vez remate esta formato de liga, unha vez remate esta liga e todo o mundo combatese contra todo o mundo, as 4 persoas que gañen o maior número de combates pasarán a unha semifinal e logo teremos tamén non só as 2 semifinais, senón unha final. Entón, temos por aquí, vale, xa que estamos falando da primeira xornada, para refrescar, para recordar que foi o que aconteceu, como estábamos, temos por aquí o ranking de como rematou, cal foi o resultado desta nosa primeira xornada. En primeiro lugar, Marcos, que foi o único que xogou 2 combates e que nesta xornada de hoxe non estará, porque tocalle descansar, combatirán o resto entre eles. Marcos xogou 2 combates e dos 2 combates gañounos liderando neste momento o ranking. En segundo lugar está David, que xogou un único combate e gañouno. E logo temos un triple empate que probablemente se resolverá ao rematar esta xornada entre Alamaldo, Noura e Pablo, que combateron unha única vez e perderon os combates que xogaron. A ver se, a partir de agora, comezando con esta segunda xornada, teñen máis sorte. Recordamos que, ademais deste ranking de competición, temos tamén unha categoría de performance para que a xente poida rolear e premiar tamén esa componente de rol de actuación e de dar un espectáculo, e non premiar simple exclusivamente os equipos máis estratégicos e máis competitivos. Tamén, dende aquí, aproveitar para dar un saúdo e un agradecemento tanto a Lamia Escura como a súa canle de Esbardallando e toda a xente que nos axudou un pouco a facer esta promoción por esta parte máis de rol, por esta parte máis de performance. Podes comprobar e recomendamos
e recomendamos que o fagades, que son moi interesantes se vos interesa o mundo do rol, as súas canles de YouTube. Entón, unha vez feitas as presentacións, unha vez feito este repaso polo ranking, este repaso pola nosa Liga Galega de Pokémon en que consiste, imos introducir as primeiras persoas combatentes, os nosos primeiros participantes neste primeiro combate desta xornada. Entón, hoxe, agora mesmo, temos aquí con nós, por unha banda, a Alamaldo e pola outra temos a David. Entón, témolos aquí os dous, vale? Entón, comezando por Alamaldo. David, sauda. Boas. Pois, entón, se recordades, Alamaldo tiña este seu equipo musical que nos estivo descubrindo na xornada anterior, non? Este equipo que improvisa a súa música. Que concerto nos ten preparado o teu equipo para a xornada de hoxe? Que nos podes contar? Pois esperemos que veñan con algo de ritmo. Eu veño moi preparado. Xa digo, a pista deles, o grupo é seu, eles saben o que teñen que facer e o que queren facer ou que non. Ti mismo dixeches antes, a ver se hoxe temos máis sorte, non como outra vez, pois igual hoxe temos máis sorte, porque eu dependo única e exclusivamente deso, da sorte que os meus propios compañeiros queran brindarnos hoxe nesta xornada. Pois, deixando todo en mans dos seus músicos e de como os guíe o seu ritmo, vexamos entón logo, cando comece o combate, que tal vos vai e como é esa actuación. E mentres, David, pola túa banda, como está o teu equipo que nos sorprendeu outra vez con ese temible Snorlax devorafamilias? Como está o teu equipo? Conseguiches manter nestas 3 semanas o teu Snorlax a raya para que non acabase con máis familias por aí? Que nos podes contar esta semana? Pois o Snorlax pegou unha pedazo sexta. Invernou un poquillo. Pero, despertou e vai repetir. vai repetir estafamento, hai fame, hai tensión, veremos que tal consigue aguantar. O meu grupo coa familia para entreterlles a tarde dentro da barriga de Snorlax, porque é a opción que nos queda. Pois, veremos entón como é o combate, como é este resultado. Recordamos, unha vez máis, vale, estamos xogando en Pokémon Showdown, un simulador de combates Pokémon. Estamos simulando a primeira xeración. Estamos empregando as regras de Stadium Overused ou como xa lle chamamos aquí cariñosamente as regras do Estadio de Ourense da primeira xeración. Entón, temos aquí á esquerda o equipo de Alamaldo, o seu equipo musical con ese Clefable, Chansey, Gengar, Primip, Alakazam e Snorlax que no combate anterior estiveron improvisando cos seus metrónomos. E polo outro lado, o temible equipo de David encabezado aí por ese poderoso Snorlax e acompañado de outros Pokémon que probablemente non sexan menos temibles que a él. Pois, feitas as presentacións, presentado o equipo, neste momento, agora o combate é voso, eu, máis unha vez, vou actuar de comentarista e traducindo as cousas que estean en inglés dos movimentos e demais. Cando que irades, di aí Galen Creeper, a ver que nos deparan os metrónomos e comenta Pialfa que os Snorlax ven efectivamente con fame. Feito todo isto, o campo é voso. Ben, pois outro día intentaron predicir como tiña moitos de tipo normal, pero non sei que sacará aquí David. Pois eu vou empezar como a sempre. Imos coa voz cantante e imos ver que sucede. Primeiro, entón, comeza a voz, Gengar utiliza hipnosis pero falla e un metrónomo xa habitual, golpes furia, pero como de tipo normal, pois atravesan a Gengar e falla. Vale. Outra hipnose, a voz quedou dormida.
E emprega come soños e vai drenando a vida mentres a voz, pois, os fallos do directo continúa a dormir no medio do escenario. Sí, isto non me funciona. Mais come soños, pero a voz despertou. A voz despertou e a voz vai facer algo, espero. Un raio que lle foi aí efectivo, pero aguantou e... Bueno, hoxe é o día dos ataques furia, ben furioso. Sí, Venga, corte voz furia furiosa. nesta ocasión, outro tipo normal, e a voz, infelizmente, cae ante o poder de Gengar. Vale, veamos que nos depara, entón, as múltiples voces. Viña agora os coros. Rayo confuso, pero pode actuar metrónomo, utiliza rayo xeo e Gengar sofre ese ataque. Outro hipnose, pero falla e os coros, infelizmente, estaban confusos. Un hipnose que desta volta acerta, pero os coros espertan no momento. Come soños que falla e, infelizmente, os coros non son capaces de actuar. Están demasiado confusos cantando uns entre outros. Están fora de ton. Pois conseguirán recuperar o seu ton. E temos un cambio. Parece que sí. Un metrónomo e doble fío que apenas lle fai dano nin a Raidon, nin o propio Chansey. Pois metrónomos e os coros estupan. Así me gusta que se vayan, con un gran final. Así acaban os coros. Hora de un pouco de solo de... Así, señor. Isto acaba de ser como nos concertos de música clásica aí, un gran final, pero o combate continúa, un kinético que lle baixa precisión a Raidon, pero lanza tremendo terremoto e, infelizmente, a guitarra só pode aturdir un pouco o seu rival. Destruirase o baixo. Cambio Executor e que nos depara este metrónomo. Nightshade. Toma. E patada salto alta. Poderoso, pero un psíquico de Executor fai caer o baixo. Ven agora Marimba. Vamos a ver. Acercámonos á parte traseira do grupo, aos que levan a percusión, e a ver que fan estas culleres. Sae o temido Snorlax. E puño mareo. Puño mareo. Bueno. Outro metrónomo, esta vez ascuas, un pouquiño de dano. O Snorlax saca o seu substituto. O metrónomo, rayo solar, Marimba carga enerxía, golpe corpo que paraliza e deixa un toque a Marimba. No, rayo solar. Infelizmente, a parálise, reducindo a velocidade de Marimba, fai que Snorlax ataque antes, e ese rayo solar quedou a medio camiño. Bueno, pues entón, Snorlax contra Snorlax. Snorlax contra Snorlax. O Devorafamilias contra a base da percusión. Bueno, medita un pouco. Propio dun grupo, sí, señor. Sí. A ver con que máis nos sorprende. Burbulla, pero... Snorlax protexéndose baixo o sustituto, non se ve afectado e fai outro golpe corpo e outro máis. Agora está un toque. Un último metrónomo que utiliza pico taladro. Non vou cuestionar a lógica diso. E ese metrónomo faría o substituto, pero con unha ausencia de vida, con tan pouquiña vida, substituto falla e outro ataque do Snorlax Devorafamilias, que esta vez estivo máis na banca, fai que o equipo de Alamaldo caia. Entón, a victoria deste combate é para David. Ben xogado, ben xogado. Foi un moi bo combate. Moita sorte. Moitos malos ataques de metrónomo. Sí. Eso corte furia, golpe furia, foi sorprendente que optara por eso. Optou por a non violencia realmente. E bueno,
optou pola non violencia. Exactamente. A furia, pero non unha furia controlada. E, bueno, unha pequena explosión que nunca está... Ás veces os coros poden ser un pouco explosivos, certamente. Son o que dan realmente a esa explosividade a música, non? Os coros son realmente a bomba deste grupo. Pois, algún comentario máis que queirades facer do combate? A botar a Seneca Gengar. Snorlax, seguro. Vamos. Pois, Bueno, a seguir ensayando. A ver que sabe para a próxima. Quen sabe? Pois, entón, unha vez rematado este combate, xa vimos, tal, o combate, se vos parece, facemos unha vez máis, como da outra vez, facemos unha repetición para que se queredes poidades comentar as xogadas que fixestes que fostes facendo, os eventos, agora xa sabendo como se resolveron, e pois ir rememorando e volvendo a ver estes momentos que xa van quedar como inesquecibles, como ese final explosivo dos coros. Comentaron que David estaba moi calado aí ao longo de todo o combate, aí en silencio deixando o seu equipo actuar contra o grupo musical. A ver, por unha parte estou malo, estou tosendo moito e estou na calle. Entonces, era máis por non molestar. Bueno, pero deulle efecto dramático. Efecto dramático deulle. Iso é así e o xente no chat parece estar de acordo con que ese efecto dramático tivo. Tipos os silencios nos poñemos a música. Xa está. O voz final, rojo, aí na montaña, un calado. E vai o grupo de música aí a actuar a rojo aí. Pois... Escena final do anime. Paredevos entón que volvamos a ver a repetición e comentade se queredes algunha xogada máis. Eu agora quedo calado. Imos co replay? Vamos. Imos co replay. Bueno, non había moita sorpresa con quen sacaremos. Igual facemos algunha variación no futuro, quen sabe. E aí, increíble escoller Corte Furia. Decir verdade, aquí entre os ataques normais dos metrónomos, o dormir e logo que ainda se suma a confusión cando cheguen os coros, foi interesante de ver, eh? Eu pensei que Gengar se ia gañar o apodo de silenciador, vendo como estaba deixando dormidos a todas as voces aquí. Aí se crai confuso perfecto. Pero, bueno, ainda acertou... Pegou duro, Santi, Pegou duro. Sí. As corais pegan duro. Pero temos moi boa tradición de corais en Galicia. Hai que reivindicar o produto local. Aquí quedou flipando. Inmune o Dream Hater. Irresistivo. Aí está. Bueno, autodestrucción. Ese gran final antes de pasar aí a parte instrumental. A toma de terra acabou coa guitarra eléctrica. Claro. A electricidade a terra non lle foi ben, non deu tocado o riff de guitarra que tiña que tocar hoxe. Aí está o Snorlax. Un coñecido comedor contra un señor con 2 culleres, que tamén supoño que lle dá bastante, pero bueno. Claro, para abrir o apetito, non hai rival para o comelión como Snorlax. Ese parálisis. Esa parálise impediu un metrónomo máis desa marimba. E, pois, bueno, hoxe os vais...
a batería estaba así, me apetecía, pues eso, meditar un pouco, facer así un pouco de vida relaxada. E incluso, bueno, de feito, parecía que non quería tocar hoxe, porque casi se monta un sustituto, o sea, tería ocupación noutra banda ou noutro sitio. Sí, porque infelizmente ao final tivo que actuar Sí, el, non non pudo podo chamar o facer. sustituto. Pois, entón, este foi o combate. Algúnas opinións finais, máis comentarios que nos queirades facer ou compartir? Eu, como sempre, quedo... A min encántame o meu grupo, a min encanta estos Pokémon que nos xuntamos aquí para trollear, porque eu xa estou expectante da seguinte combate porque non sei que van facer. Entón xa quero ver a próxima sesión, entón xa estou con ganas da seguinte combate. Eu vou que teñen. Sempre me sorprenden a min o primeiro. Pois, que palabras tan bonitas cara ao propio equipo, sí, señor. E ti, David, algún último comentario, impresións? Que tal aí o estreo do resto do teu equipo aí lucíndose algo máis? Que aguantouche o equipo enteiro. Non perdeches ningún só Pokémon. Que nos podes contar aí? Eu esperaba que a miña mala sorte tivera máis parte dos metrónomos, viña con medo, a verdad. Pero eu confiaba no Snorlax, nunca perdo a fe. Gengar bastante bo de partido. Pois, o teu equipo xa vai gañando aí membros destacados. Snorlax mantén o seu reinado do terror e Gengar demostrou moitísima efectividade aí silenciando as voces do equipo de Alamaldo. Entón, pois, rematado isto, e se non tedes ninguna cousa máis que nos queirades compartir agora, despedímonos xa de vos los dous, podes ir descansar, podes expectar o próximo combate. Parabéns, David, pola victoria. Agora mesmo, despois desta victoria, coa túa victoria anterior, non? Sobre o equipo de Noura, agora levas 2 victorias, entón estás empatado ti tamén agora, 2 combates, 2 victorias con Marcos. Vamos! Entón, veremos que nos deparan as próximas xornadas e veremos cando chegue que nos depara o voso enfrontamento. Esperando con ganas o noso enfrontamento. Pois, Alamaldo, como sempre, un concerto ben interesante, ben curioso de presenciar. Moita sorte, moito ánimo no resto de combates que quedan nas próximas xornadas, pero o espectáculo está certamente servido. Para iso estamos, para dar un pouco de espectáculo e para facer un pouquiño de troca. Pois, entón, moitísimas grazas, unha vez máis. Agora deixo vos libres e continuamos entón este pequeno repaso, recordatorio, por se hai alguén no chat que estea perdido ou que chegase a medio directo ou que acabe de descubrir fai pouco isto da nosa Liga Galega de Pokémon 2024-2025. Estamos agora no formato Liga, temos 5 participantes, 5 persoas que están a competir e as 4 que queden con máis puntos, que gañen máis combates, pasarán a unhas semifinais e unha final. E, mentres, de forma paralela, temos un xurado que avaliará a súa performance, o seu espectáculo e a actuación, o roleplaying. Un agradecemento, un saúdo, unha vez máis, a Jess, a Lamia Escura, de Galicia Rolera, e máis a Canle de Esbardallando por axudarnos antes de empezar a liga facendo un pouco de promoción especificamente desta parte. Recomendamos máis unha vez que, se vos interesa o mundo do rol, tedes aí canles en lingua galega, comezade por a Lamia Escura, entrade aí de a Galicia Rolera, que non vos vai decepcionar. E agora, antes de pasar ao seguinte combate, antes de ir cos seguintes combatentes, que xa veremos quen son, pois é obrigatorio falar un pouco, un pequeno anuncio, porque
a Liga Galega de Pokémon 2024-2025 está organizada pola Asociación Cultural Obradoiro Digital Galego. Entón, agora, mentres se preparan as próximas persoas participantes, imos vos deixar cun pequeno vídeo promocional do Obradoiro Digital Galego. Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado? Visita a web do Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podes te asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Pois, entón, seguinte combate, agora temos connosco, antes tivemos aí a David e a Lamaldo, agora están connosco e nos acompañan por unha banda Pablo e pola outra Noura. Hola. Boas noites. Boas noites. Como andades? Como andades? Que tal andas, Pablo? Que tal? Na outra xornada sorprendéchenos aí cun combate super fero, super tenso contra Marcos que nos tivo todos aí en vilo que ia pasar o teu Executor aguantando como un campeón. Como está o teu Executor? Como estás ti? Como está o resto do teu equipo? Contanos. Eu estou perfectamente, pero contan as malas linguas que a Executor sigue por aí perdido. Non sei moi ben onde, non sei moi ben como. A ver se hoxe teño alguén máis en quen confiar, porque del non se sabe nada desde hai 2 semanas. Pois, pobriño Executor acabou aí ben canso, acabou aí ben mallao, entón a ver se aparece, a ver que acontece con el. Moito ánimo para Executor, se nos está escoitando, se coincide que se conecta este directo, moito ánimo Executor, outro día fixéchelo fenomenal e aguantaches aí como un campeón. Entón, Noura, que tal está a túa familia feliz? Que nos podes contar? Recuperáronse despois da terrible traumática experiencia de topar co Snorlax de David? Bueno, evidentemente a familia feliz volve a carga. A primeira xornada, evidentemente, foi un banquete para Snorlax. Pero bueno, esta vez imos con ganas de ser os que devoren a competencia. Pois, ese espírito. E que tal está, que tal lle vai a bebesiña? Aprendeu xa a táboa de tipos? Cóstalle un pouco, Eu creo chegou á conclusión a mamá de que pode ser que sexa daltónica. Ah, claro. E por iso non acaba de entender moi ben a tabla. Claro, sen as cores. Evidentemente. Pois, entón, temos aquí xa colocado o vosso equipo. Está aí o equipo de Pablo con ese Snorlax, Chansey, Tauros, o Executor, que debeu escoitar o noso chamado, e aí apareceu, aí o está, esperemos que estea mellor, estea ben recuperado, con Alakazam e con Starmie. E por outro lado, no lado de Noura, temos a ese Jigglypuff, a Lickitung, a Chansey, a Clefable, a Clefairy e a Jigglypuff. Temos aí a toda a familia feliz, o papá, a mamá e a todos os bebés e bebotes e bebiñas. Entón, cando queirades, se queredes facer algún comentario, darnos algunhas palabras máis antes de comezar co combate. Que lle pasou a Executor? Pregunta por aí. O Executor viveu días mellores, pero bueno, aquí ante todo somos adestradores que sabemos xestionar os minutos do noso equipo. Entón, esperemos que hoxe non faga falta recurrir a el nos mesmos termos que a anterior xornada.
Sí, na anterior xornada, 52 turnos ou 60 que durou o combate, a metade estivo Executor tanqueando ataques como un campeón. Entón, veremos se hoxe ten que tanquear tamén a furia da familia feliz, que é a familia feliz, pero Nora xa nos ten avisado que veñen con ganas de guerra. Entón, cando que irades, eu estarei unha vez máis de comentarista comentando as xogadas e traducindo os nomes dos ataques para quen o precise, pero o escenario é voso. Vale, e Noura comeza con Bebesiña, unha vez máis, a pequeniña de primeiro, que ten ganas de xogar, e Pablo saca Dióxenes, saca a Alakazam. Verán aquí lume polo chat. Que pasará? Bebesiña aguanta un psíquico aí como a campeona e o contraataque, pero contraataque nesta xeración só devolve ataques de tipo normal e de tipo loita. Pobre Bebesiña. Efectivamente, sigue sin entender. Pareceríame moi feo caer na miña propia trampa. Certamente, o teu Chansey tiña tamén aí o contraataque, que outro día nos demostrou con moito éxito. E, pobriña Bebesiña, ainda é moi pequena, ten que aguantar. Ten que É aprender. pequeniña. Se aí Bebota, outro psíquico que lle baixa o especial, pero Bebota aguanta como a campeoa. E un golpe corpo aí poderoso. Outro psíquico que baixa o especial e fai dano, pero Bebota aguantando. Ese rayo xeo coa baixada especial. Dióxenes o Alakazam aguanta. E ese psíquico que casi derrota a Bebota, pero houbo curación. E Bebota recupera a súa vida. Outro psíquico, outra curación. Bebota está a recuperar o seu especial. Fondatrono. Agora Bebota pode non actuar, está paralizada, pero recuperou toda a súa vida. E un golpe corpo que ainda fai algo de dano e Bebota queda paralizada e non pode actuar. Eu creo que asustouse polas culleres, pensa que lle van comer os ovos. Ai, claro. Venche aí un señor con bigote con dúas culleres. Home, claro. E que vai facer, pobreciña? Nada, chorar. Están aí aguantando, crítico, pero Bebota aguantou o golpe, pero a parálise impediulle actuar e Bebota cae ante o Alakazam de Pablo. Pobriña. Comentan aquí estas costumes raras. Comentan aquí que Bebota empezou a comer ela os seus ovos para que non llos comese o Alakazam. Que comenta a corte do director. Comenta a corte do director que Alakazam estaba intentando facer tortilla. Temos un cambio a Patricio e un rayo super efectivo. Un Ondatrono, Bebiña está paralizada, pero outro rayo e Patricio está en problemas. Unha ventisca que Bebiña aguanta bastante ben e un último rayo que acaba con Starmie, acaba con ese Patricio Estrela. Bebiña viu unha estrela cunha xoia no medio e dixo, isto ten que ser meu. Ten cuidado, Pablo, que Bebiña igual che rouba. Executor está traumatizado, igual che rouban a Starmie. Ti ten cuidado. Voulle botar aí ao primo. A ver que... Sae chantadiña, sae o Chansey de Pablo. Un rayo, ataque con un Ondatrono. Mais rayos e ondas tronos, estamos aquí coa electricidade. Pobre Bebiña, como superará este trauma que parece que foi asasinada pola súa propia irmá? Bebiña non vai ter a mellor ocea de Nadal da súa vida. No.
Vai ser bastante incómodo este 25 de decembro. E sae o bebé. Que fará o bebé? O bebé usa psíquico, pero Chantadiña aguanta bastante ben e utiliza reflexo e fai que aumente a súa defensa. Un golpe corpo que non funciona nada mal e máis rayos. Chantadina está ben eléctrica e un hiperrayo que pulveriza a Chansey. Bebé Dixo, elixiu vou eliminar esta imitadora da miña irmá. Bebé elixiu o camiño da violencia, certamente. Pero se hai cotador o poderoso Tauros que un hiperrayo Os que entran polos que saen. Sí, de onde hiperrayos volveu vai a cousa. Sí, sí. E sae a mamá. O cotador ten que descansar e un movimento sísmico que, lembremos, fai dano fixo lle quitou aí unha cantidade nada desdeñable de vida. Golpe corpo, pero foi crítico e mamá está en problemas, pero agora Tauros está paralizado. Imos ver se hai sorte. Outro movimento sísmico, está pola metade da vida, pero Imos con papá, que quedou atrás. vai o papá, e a ver se o papá consigue vengar a súa muller e o resto da familia. Imos ver. Vai sair a estrela. Cambio Executor, a estrela do equipo que aguanta aí como un campeón ese terremoto. Un golpe corpo. Executor está baixándolle a vida e o especial tamén a papá. O pa está en problemas, ese Executor agora lendario está aguantando demasiado e descanso recupera toda a súa vida. Un hiperrayo de papá e nin lle quitou media vida. A familia feliz está en problemas, pero por sorte o Executor aínda está dormido. Pero acaba de despertar un último hiperrayo antes de que Executor poida actuar e papá neste turno ten que descansar. Efectivamente. Chimpín utiliza un último psíquico e a familia feliz cae. Redimiuse Chimpín. Redimiuse Chimpín, redimiuse Executor e a victoria vai para Pablo, que queda con 2 combates e unha victoria no seu haber. Pois, parabéns, Pablo. Algún comentario, algunha cousa, algo que nos queiras compartir, partillar do combate antes de ver a repetición logo? Pois, bueno, bo combate. Agardo que nin Chimpín nin a Chantadina especialmente foran motivos de peso para un posible divorcio ou para calquera outro tipo de problema de índole familiar. Nada, unha xornada máis aquí e esperemos que sexan moitas máis. Esperemos que sexan moitas máis, efectivamente. Entón, Noura, que tal? Como está a túa familia feliz? A miña familia feliz está moi ben, agora mesmo están xa descansando, mañán xa teñen planeado ir de excursión por aí, como sempre fortalecendo a relación. Bueno, nada, esperando escribir o final de alguén en xornadas próximas. Para nada ameazante. Comentan por aquí polo chat que, con un pouco de preocupación, se a familia feliz está triste, pero parece que non hai nada de que se preocupar, que a familia feliz aínda nin calentou. Aínda está quecendo, aínda se está preparando aí para
para demostrar o seu verdadeiro potencial. Moi ben. Comentaba antes por aí Paco, da corte director, o noso querido Paco Cela, papá papouna, aí está outra vez, papouna, papá. Desta vez non había ningún Snorlax papando a familia feliz, por sorte. Por sorte. Xa suficientes traumas lles crearon. Pois, a ver se tardan e non teñen que volver a enfrontarse a ningún Snorlax, ou tardan en enfrentarse, ou se enfrentan a algún próximo Snorlax próximamente, a ver se poden executar a súa vinganza sobre el. Entón, se non tedes ningún comentario agora, neste momento, despois do combate, imos entón co replay, imos coa repetición, dámoslle. Vámonos. Imos entón. Aí o psíquico contraataque, a pobre bebesiña que ainda ten que aprender. Sae Bebota. Dióxenes aquí podía ter chegado a gañar algún alcume de matabebés, O infanticidio estaba dominando, Aí Bebota aguantando, con medo a que o home das culleres lle comese os ovos. Que ademais agora, co caros que están os ovos, normal que o bebé quixese mantelos canto antes e comelos el. Perdón, tive un pequeno problema aí co audio. Duelo filosófico no Ágora do Xaogán. Pois non te preocupes. Aí cadrou moi ben cando xusto entrou Starmie. Estaba tirando raio. O RNG ten estas cousas. Aquí este duelo electrizante. Chantadina contra Bebé. Que Chantadina estaba aí defendéndose un golpe corpo. Non tivo moito efecto o golpe corpo, pero ese hiperrayo que ademais foi crítico. Foi terrible. Terrible. Pero, ollo por ollo, Chansey por Clefable. Y un movimento sísmico. Que ese golpe de corpo fose crítico, decidiu o combate para a mamá. Sí. Foi unha cotada boa. Cotou ben. Cotou a dereito. Pues aí duelo o papá, o cabeza de familia, con permiso da súa muller e das súas fillas, contra Chimpín, o xa agora lendario pola súa resistencia Executor desta nosa Liga Galega. Aí está dormindo. Claro, ten que descansar. Ao final son moitos minutos en 2 partidos, non? O corpo dá para o que dá. Sí, o corpo dá para o que dá, hai que descansar, pero desta volta ainda deu bastante ben. Desta volta, bueno, digamos que a familia, como decía antes, Noura está ainda cantando. Eu confío. Eu xa dixen na primeira xornada que personalmente é unha idea que me rebenta non tela tido eu, así que a tope que a familia. Pois, a topísimo coa familia feliz, Noura, vese que triunfaches entre o resto de persoas participantes. Aquí, polo menos, Pablo, super fan da túa
familia feliz e entre o chat Grazas. tamén se viu que causou sensación. Que nos tes que comentar, que tes que dicir a este respecto? Bueno, non esperaba eu esta acollida tan boa da familia, pero bueno, sempre é agradecida, a verdade. Nada, pois iso. Aquí pelexase como unha familia e, bueno, que se atrevan a meterse con nós. Que aquí sempre nos erguemos. Aí ameazando, aí ao final comentan aquí polo chat o rosa e o novo negro que coinciden moi ben con estas ameazas e xa están chamando tamén por un clube de fans da familia feliz. Entón xa sabedes, se queredes facer un clube de fans da familia feliz, por nós a topísimo e pois xa sabedes que nos poderes atopar nas próximas xornadas. Entón, Pablo, Noura, parabéns, Pablo, pola tua victoria. Agora estás aí 1-1, vale? Unha derrota, unha victoria. Seguimos aí na Liga nas próximas xornadas a ver que tal che vai. Noura, a tua familia feliz, aínda que aínda non gañase, estamos aí agardando o momento no que estoupe todas esas ameazas que rematen de quecer e que nos sorprendan aí, que xa está xente con moito hype e, dende logo, creo que a nivel de xente fan do teu equipo, creo que é indiscutiblemente a persoa que ten o equipo da que xente é máis fan. Sorprendente, a verdade. Pois a familia feliz gustou, non gañaches, dio aquí moi ben Pialfa, un saúdo para Pialfa tamén, creadores de contidos noso, non gañou o combate a familia feliz, pero sí os nosos corazóns. Entón, sigue gañando, Noura, que siga gañando a familia feliz, ainda que non sexa combate, sí o noso querido público. Entón, dito isto, se queredes comentar algunha cousa máis, comentade, senón xa vos libero para que vayades descansar, que noite, e tamén os vosos Pokémon vos lo agradecerán. Sobre todo a familia feliz. Sobre todo a familia feliz, que mañá ten que ir de viaxe. Sí, ó. A mí Pois. vamos a agradecer os Pokémon e tamén a profesora de primeira hora. Entón, Pois, se queres lle mandamos un saúdo tamén dende aquí a tua profesora de primeira hora. Non creo que faga falta. Non sei, Twitch se cadra sí que sabe o que é, pero non sei eu se está moi metida no Pokémon tampouco. Bueno, pois nada, marchando entón que hai que ir para clase, hai que dormir, que mañá hai que ter aí, hai que ir con enerxías. Veña, entón, despedida entón a xente, pois simplemente, unha vez máis, un saúdo e verémonos na próxima xornada. Recordar, Liga Galega, estamos na segunda xornada, aínda nos faltan que o resto de competidores remate de combater contra eles, levan neste momento xa 2 combates todos e faltanlles a cada un deles outros 2 combates para pechar esta ronda de Liga. E unha vez teñamos eses combates, xa entraremos na ronda de semifinal e final e mentres, en paralelo, mentres vemos quen é, mentres se xoga para decidir quen vai ser o campión ou a campió ou o campioe da nosa Liga Galega de Pokémon 2024-2025, tenemos o xurado de performance avaliando como renderon a nivel de espectáculo, de show, de performance, de roleo, tanto os equipos das persoas participantes como as propias persoas, non? Tanto os adestradores, as adestradoras e os adestradores, como renderon e como actuaron. E, unha vez máis, antes de nos despedir, de obrigado dicir que esta Liga Galega é posible grazas ao Obradoiro Digital Galego, que é quen organiza esta competición. Entón, pola miña parte, eu son Manuel Exon González, o Manuel Lexón, despídome, que teñades unha boa noite e un recordatorio, unha vez máis, que
se tedes algunha canle, se tedes o que sexa, se sodes creadores, creadoras ou creadores de contido en lingua galega, que non dubidedes en anotarvos no Obradoiro Dixital Galego para formar parte dos seus sistemas de difusión. Entón, por a miña parte despídome e ata a próxima xornada. Chao!